A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, esta a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Todos e a todas, a primeira semifinal da Copa Galicia de baloncesto feminino que vamos a disfrutar e celebrar aquí no pabillón municipal dos Deportes de Pontevedra. É unha primeira semifinal que se adianta no calendario ordinario, xa que tería que disfrutarse o venres 27 de setembro, pero debido aos axustes do calendario, lembren, debut de Arsil na Liga Femenina Challenge e a eliminatoria da Eurocup previa que ten que xogar o Baxi Ferrol, se adianta a data de hoxe. Xa están os dous equipos en pista. Me vou presentar en primeiro lugar. Meu nome é Nano Ameneiro e vou facer a locución deste interesante partido. Ao meu lado atópase a miña compañeira en tarefas. Xa fixemos conjuntamente o Campeonato de España infantil aquí mesmo en Pontevedra, Araceli do Barro. Boas tardes, Araceli. Hola, moi boas tardes, Nano, moi boas tardes a todos. Partido, en principio, desequilibrado. Lembremos, un equipo que ven de xogar, quere xogar a fase previa da Eurocup contra un recén ascendido a Liga Femenina Challenge, con moitos menos adestramentos, por certo, pero con a ilusión tamén de Arsil de volver a xogar unha Copa Galicia e volver a xogar unha segunda división nacional. Sí, é certo que esa diferencia da categoría é definitoria, ou debería ser definitoria, pero penso que estes partidos tamén para o Arsil ten que tomalos como unha pedra de toque, sabendo que vai ser unha temporada dura, nunha categoría máis exixente. Este tipo de partidos te dan ese plus de competitividade para seguir sumando semanas de adestramento, non? Imos ver os colexiados do partido. Lembren, Cristian Martín, Laura Piñeiro e Ángel Severo desta primeira semifinal da Copa Galicia. A outra a disputarán o Celta Femsa Zorca e o Durán Maquinaria Ensino de Lugo. Está todo o pabillón un aspecto espectacular, non? Debido a que encadras este partido xusto na metade da previa do torneo de Cestarrías e do Dream Game que se fixo onte neste pabillón absolutamente cheo. Sí, a verdade é que onte o ambiente vivido aquí no pabillón municipal foi espectacular, gracias ao Dream Game, o torneo en Cestarrías, que trouxo o Real Madrid nada máis e nada menos que 35 anos despois da última vez que pisou Pontevedra. E mañá temos outra xornada de baloncesto de primeiro nivel, neste caso masculino, co Valencia Basket e co Mónaco, e tamén o Leima Coruña, non? Recén ascendido a Liga Endesa contra o Breogán, e rematamos o domingo con Memorial de Maite Méndez, así que coa visita de Perfumerías Avenidas, así que temos unha semana de baloncesto de calidade aquí en Pontevedra que estamos todos encantados. Pontevedra é a capital do baloncesto galego estes días en concreto. En breve comenzará o partido, veremos tamén que quintetos iniciais saen, con que actitude tamén sae o Baxi, porque lembren, a semana que ven ten un partido o máis importante probablemente da súa historia máis recente, non? Máis nem menos que vai xogar a previa da Eurocup ante un equipo italiano da área de Nápoles, eliminatoria a doble partido, a volta en Ferrol o día 26, o premio, a clasificación para a fase de grupos da Eurocup. Todo preparado, lembremos os colexiados, Cristian Martín, Laura Piñeiro, Ángel Severo, para esta primeira semifinal da 37ª edición da Copa Galicia de baloncesto. O ganador actual, o Vicente campeón, é o Durán Maquinaria Ensino, vencedor do torneo do ano pasado. De azul, con unha equipación nova, tamén, bueno, o azul é a cor tradicional de Baxi Ferrol, pero con estes adornos rosas. E vai xogar, pois, Mimi Collins,
Mayra Jainer, dúas xogadoras novas, Gala Mestres, por suposto, unha das máis veteranas desta equipo. Lembren xa a xogadora que do ano 94, experta, 30 anos. No base vai xogar Ángela Matais, que este ano vai ser a titular indiscutible en Baxi Ferrol, xa que Claudia Soriano fixou polo Durán Maquinaria Ensino, ese trasvase de xogadoras do Durán Maquinaria Ensino Baxi Ferrol este ano. Vai ter máis protagonismo, se xa o tiña moito ano pasado con Ángela Matais, pois este ano vai terlo absolutamente todo. Nas filas de Arsil de Pontevedra vai xogar Laura Fernández no base, Raquel Laneiro no escolta, por dentro Cristina Díaz Pache, Heather Foster e no posto de 3 Margarita Moreira. As dúas fichaxes do Arsil titulares. Sí, con ganas de ver esas incorporacións, dúas baixas do Arsil con respecto á plantilla do ano pasado, de Andrea Glomasic e Carolina Bernardeco, e a ver que tal estas dúas incorporacións novas para este ano para o Arsil. Un Arsil que lembren, o ano pasado estivo ata o último partido, primeira canastra en xogo para Gala Mestres, 2 puntos, roubo de balón de Ochan, vai ser Laura Fernández. Finalmente canastra de curta distancia de Ángela Matais, 0-4, entran as asistencias para secar a pista. Comezo arroxador do Baxi Ferrol. Comentábamos que ano pasado o Arsil de Pontevedra, logo xa comentaremos a parte extradeportiva de todo o que rodeou a esa fase de ascenso, pero estivo a un partido únicamente de ascender pola vía deportiva a Liga Femenina Challenge. Sí, a verdade é que dadas as circunstancias penso que fixeron un esforzo maravilloso as xogadoras nesa fase de ascenso, polo menos pudieron pelexar ata final da fase por ese ascenso tan ansiado e tan deseado, non? Como vai ser este ano o esforzo que vai facer o equipo que, lembren, dirixe Marita Janeiro, debuta como adestradora principal cun reto increíble, non? O de basicamente conquerir como sesa a permanencia, porque non é outro. O falábamos antes na previa, non? Falando mentres preparábamos este partido. O único objetivo de Arsil é que haxa dous equipos por debaixo del esta temporada. Sí, penso que ese é o objetivo. Por agora finalización rápida de Baxi, notase ese punto de intensidade física, ¿no? De diferencia na categoría, como Baxi moitos máis activas, máis rápidas, máis potentes, con rotacións moitos máis agresivas en defensa, e o Arsil con dificultades para poder atacar o aro. Defensa zonal, aparece nas filas de Ferrol, Margarita Moreira, bomba de Margarita Moreira, primeira canastra do conxunto de Pontevedra, 2-6 no marcador, boa xogada das xogadoras, a unha auténtica veterana, moitos anos xogando aquí nas filas de Arsil. Matais, interior para Gala Mestres, sacando esa sabiduría, esa experiencia, índose o poste baixo, sacando a primeira falta persoal de Margarita Moreira. Terá 2 tiros libres a xogadora catalana, que sae a súa segunda tempada nas filas de Baxi Ferrol. Antiga xogadora de Arsil de Pontevedra en Liga Femenina 2, Gala Mestres. Logo fixe un periplo por Juventud de Badalona, finalmente acabou a xogar na Liga Femenina Endesa co equipo de Ferrol. 2-8, abre unha pequena brexa xa o Baxi. Laura Fernández xoga con esta xogadora portuguesa, moi interesante o seguimento que hai que facer a Raquel Laneiro tras xogar 2 tempadas en Finlandia, nin máis nin menos, moi lonxe. Xogadora que estivo xogando 3 anos en Azores e marchou directamente das Illas Azores a Finlandia, nin máis nin menos, moi lonxe, pero fixe unha temporada o ano pasado con unhas promedios de 23, non, tamén descoñecemos o nivel, non, da Liga finlandesa. Penso que o nivel este ano de Liga Challenge vai exixir e veremos a ver como responde. Moi bo triple agora de Baxi. Triple de Mimi Collins, que é unha xogadora que nos está nova para nós tamén, para todos os ouvintes televidentes desta retransmisión, porque é o seu primeiro ano na Liga Femenina Endesa. É unha xogadora que veña con unhas referencias de xogador claramente interior, pero tamén unha xogadora moi do gusto
de Lino López, xogadoras, a Lino lle gustan as xogadoras pivots que poidan abrirse, que poidan lanzar de fora, xogar ese xogo tan dinámico, tan alegre que xoga o equipo dos de Lino habitualmente. E tamén penso que ese factor de agresividade tamén o completa a xogadora, vale? Vende, incluso penso que Lin que vende facer o campus de verán, non? Con os Minnesota Lynx para poder entrar no roster da NBA femenina. Non foi así, penso que sobre todo é unha xogadora con moito carácter, e que, como ti dis, que é moi versátil en ataque e que pode aportar un montón a este equipo. Son as novidades deste encontro, ¿no? Pois eso, a presencia de Raquel Laneiro, a xogadora portuguesa, e Laura Fernández, outra veterana, moitos anos tamén en categorías da federación, principalmente en Liga Femenina 2, que poden aportar pois a este equipo de Arsil. E no caso de Ferrol pois temos máis novedades, porque hai certa revolución, non, na plantilla de Lino López. Moitas ganas de ver esta xogadora, unha promesa, a Noa Diju Morro, a xogadora cedida polo Valencia Basket, que está fixo al rol de quecemento tamén. Entón, hai moitos alicientes a este partido. Agora con dificultades para subirlo Laura Fernández. Pasa Heather Foster, culmina a propia xogadora norteamericana. 2 puntos primeiros do partido para Heather Foster, que xa leva 4 ou 5 anos aquí en Pontevedra, Araceli. Xa é unha pontevedresa de pro. Unha renovación importante para este reto que supón a Liga Femenina Challenge. Bo corte de Galamestres, non houbo coordinación defensiva nas liñas de Arsil, e 2 puntos para Galamestres, xa suma 6. Gala corta moi ben cara ao balón, antes Marga simplemente parou solamente o primeiro corte, agora o gañou. Teñen que estar atentas as xogadoras do Arsil e non deixar cortar tan facilmente. Triple de Laneiro, o que queríamos ver desta xogadora. Primeiro triple, han dado tamén na pista Cristina Díaz Pache, outra xogadora con moitísima experiencia aquí nas filas de Arsil. O balón vaixe pola liña de banda, ou pola en xogo o equipo de Marita Janeiro. O Arsil ten que botarse eses nervios, non, de xogar contra un equipo de categoría superior, que sempre te reta un pouco, non, te fai pequeno. Ademais, que Arsil prácticamente comezou a primeiros de setembro a adestrar, e o Ferrol, tendo en conta que tiña ese reto da eliminatoria da Eurocup, pois xa a altura do 20 de agosto xa estaba adestrando. Rebotea Baxi Ferrol, transición ofensiva do equipo de Lino López, bo corte para Galamestres, asiste a asistencia foi de Mataix, canastra de Mimi Collins. Estaba soa debaixo do aro a xogadora norteamericana, procede de North Carolina State, xogou a Final Four da NCAA femenina. Rebotea Galamestres, de novo transición rápida, este o ADN dos equipos de Lino López, ao correr, xogar aberto, xogo dinámico, moi alegre, unha das grandes revelacións o ano pasado. Canastra de Mimi Collins, a súa punto número 7 xa, leva o triple a estas dúas canastras consecutivas a xogadora estadounidense. Balón para Laura Fernández, marca xogada, bloquea Foster, bloquea tamén Cristina Díaz Pache, invirte de novo para Laneiro, esta vez quedou corta, rebote para Popsipilova. A pide no medio Collins, non a miraron, agora sí, recibe na exterior, se foi moi longo ese lanzamento de 3 puntos, xa a sube Laneiro. Por agora o ritmo non para, Araceli. Non, a verdade é que non. Agora penso que se equivoca Raquel da Lima con ese triple un poquinho máis precipitado, pero o ritmo é frenético. Baxi está correndo moitísimo, senón está xogando en transición, en primeira transición, tiros rápidos. Agora se foi ese lanzamento errado por Galamestres, trocos. Entra na pista a xogadora irlandesa, tamén moitas ganas de ver a esa Claire Meliá,
xoga tamén Blanca Millán, a xogadora santiaguesa, fichase esta tempada do Baxi procedente de Durán Maquinaria Ensino, e tamén entrou Moira Jainer, outra xogadora norteamericana deste tipo de xogadoras que Lino tira moito porque é un home que coñece moito o mercado da universitario americano e está moito atento a estas xogadoras do último ano universitario, e outro fichase pois do mesmo selo, non? Contraataque de Ángela Matais, culmina, pero pásase de freada, rebote ofensivo da irlandesa Claire Meliá, e 2 puntos máis, xa suman 19, erra Margarita Moreira, agora no aro que defende o Baxi, boa finta de Blanca Millán, 2 puntos máis, e xa son 21 en 4 minutos. Rebote para Noa Morro, que tamén entrou esta xogadora da que falábamos antes, xogadora cedida polo Valencia Basket, internacional en categorías inferiores, moi xoven, primeiro ano senior. Ataque de Baxi, finta o lanzamento interior para Claire, 2 puntos, moi fácil o que fixo ante Heather Foster. O problema do Arsil xa non neste partido, senón un pouco na configuración da plantilla, que por dentro están un pouco... Eu penso febles. que si Heather e Nerea teñen demasiado traballo. Por agora Baxi xogando totalmente como queren, Arsil xogando o ritmo de Baxi, que non é o seu ritmo, que non é o seu básquet, e non están xogando como penso que debe ser o xogo do Arsil. Está se deixando guiar un pouquiño, non? Por ese ritmo rápido que intenta impoñer o equipo ferrolán. Entrou na pista nas filas do Arsil Marta Fernández, xogadora moi xoven, ano 2005, ten dúas xogadoras do ano 2005 como son María Maestro e Marta Fernández. O equipo Marta Maestro, o equipo de Pontevedra. Rebote para Heather Foster, que terá que multiplicarse nas súas tarefas esta tempada, unha das grandes xogadoras deste conjunto pontevedrés. Rebote rápido e contraataque, tapón de Foster. A asistencia que fixera tamén Carlota Menéndez, que entrou tamén na pista nos últimos rotación xa completa de Baxi, porque tamén entrou Alba Sánchez Ramos, as ex xogadora del Leganés. O equipo completamente modificado xa por Lino López, que hoxe rotará moito buscando evitar riscos innecesarios. Tamén se buscas un ritmo tan alto a todo partido, ao final tens que estar facendo recuperacións e ter unha plantilla un pouquiño longa para poder manter ese nivel de intensidade. Moi boa anticipación aí. Finaliza Claire Meliá, 2 puntos máis, 7-25, e de facto é unha das sinais de identidade dos equipos de Lino López, que o ano que ascendeu de Liga Femenina Challenge a Liga Femenina Andesa, a xogadora que máis promediaba non chegaba aos 25 e a que menos superaba holgadamente os 15. Era un equipo super compensado en todas as liñas. 10 xogadoras sempre en nivel profesional. Este ano o equipo de Lino tira dunha xogadora máis, van a ser 11 na rotación, tamén a liga máis longa para eles con esta Eurocup, se consiguen a clasificación, e ter ese comodín tamén, pois cubre esas lesións, con unhas xogadoras moi polivalentes. Levaron xa para o Arsil de Pontevedra. Entrou tamén Nena Trachesca, segunda tempada no Arsil. Entrou tamén Nerea Liste, unha das xogadoras, a santiaguesa, con máis participación no ano pasado. Sí, referencia, MVP en moitas jornadas, xogadora máis valiosa. Bueno, está moi afincada xa en Pontevedra e con moito peso neste equipo. A perde precisamente Nerea Liste, contraataque de Carlota Menéndez, invirte, o balón chega a esquina para Blanca Millán de 3, non, rebote para Marta Fernández, pase longo, se foi pola liña de fondo precisamente,
erro de Marta Fernández, precipitación, buscaba tamén eso, sorprender, o sea, un día para probar cousas e disfrutar, e se non saen. Sí, estamos en pretemporada, non olvidemos que están nun momento de acumulación de carga ambos equipos e que ten consecuencias, ese traballo ten consecuencias que son moitas veces erros, pases a destempo, etcétera. De feito, a semana pasada, o venres, o Celta Fensazorca xogou con Benfica, partido intenso, de preparación, máis 4 para Celta, e o día seguinte Baxi Ferrol recibe o Benfica, tendo en conta que o Benfica había xogado o día anterior, e lle gañou por 20, 25, 30 puntos, non lembro a cifra exacta, pero iso, entre que as cargas de pretempada xogas 2 días seguidos, xa varía moito o plan de partido, non? Para as dúas planteis. Entra Miriam García, a Vilagarcía, na pista, xa 4 anos de Miriam García nas filas de Pontevedra, a veces alternando co Arsil Mafari, agora xa xogadora de primeiro equipo para esta tempada. Sí, é unha das rotaciones exteriores do Arsil xa nas últimas derradeiras dúas temporadas. Rebote ofensivo de Heather Foster, o balón vai pola liña de fondo, contará con 4 segundos e medio porque o lanzamento de Heather non tocou no aro. O paraba en xogo Miriam García, recibe Marta Fernández dende exterior, non, rebote longo, captura la mesma e falta persoal de Baxi Ferrol. Vai entrar no bonus, a cuarta falta de equipo, a falta de 1 minuto e 7 segundos. Aquí ven a Lino López ollando atentamente ao devenir do partido, as accións das súas xogadoras, sacando conclusións, sacando ensinanzas, sacando preparación para ese tan interesante doble encontro con un equipo italiano para clasificarse para a Eurocup. Lembren, semana que ven partido en Italia e dentro de 2 semanas o 26 o partido de volta. E lembren tamén, xa lles convidamos, xa lles encargamos que o venres 27 a segunda semifinal entre Celta Fensazorca e Durán Maquinaria Ensino, que se disputará en O Porriño, e a gran final o domingo 29 a 6 da tarde na Vila Porriñesa. Errou o primeiro lanzamento Nerea Liste. Vamos a ver que sucede co segundo. Máis 18 agora mesmo para o Baxi. Claro, dominador o equipo de Liga Femenina Andesa ante o debutante en Liga Femenina Challenge. Un puntiño para Nerea Liste. Estréase no partido. A sube Carlota Menéndez. Supera a medio campo. Xoga con Meliá. No Amorro. Recibe de novo Carlota Menéndez. Buscaba a Meliá. Supera a Heather Foster. Boa finalización. 2+1 para Claire Meliá, xogadora irlandesa. O ano pasado, máxima anotadora tamén da Liga Irlandesa. Vaya fichaxes máis exóticos temos hoxe na pista. A portuguesa que xogaba en Finlandia e esta irlandesa. Pelivermella tamén, característica moi de Irlanda, unha nativa de ali. Último ataque do primeiro o cuarto. Balón para Miriam García. Marta Fernández. Agora é Nena Trasesca. Vai se xogar 1 para 1 con diante de Carlota Menéndez. A perde, recupera no Amorro. 2-1, lle dá tempo. Non entrou o intento de Blanca Millán. Final do primeiro cuarto nesta primeira semifinal da Copa Galicia. Club Baloncesto Arsil 8, Baxi Ferrol 27.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está ya a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Estamos de volta na primeira semifinal da Copa Galicia de baloncesto 37ª edición. Aquí no Pabillón Municipal dos Deportes de Pontevedra esta semana, a Vila Pontevedresa cidade, a capital da provincia de Pontevedra, e a capital do baloncesto galego, coa disputa do torneo en Cestas Rías, o partido dos sonos que fíxose onte co Real Madrid e o Mónaco, e ese torneo da Copa Galicia esta semifinal é o domingo. O homenaxe a Maite Méndez, me decías na previa, Araceli. O memorial, si, vai xogar unha semifinal o Arsil co a de San Xosé portugués, e despois xogará o Perfumerías Avenida contra o Ensino de Lugo. Así que todo un luxo esta semana, un gran nivel de baloncesto. Les convidamos a que veñan a Pontevedra a disfrutar desta cidade, a disfrutar dese magnífica memorial tan merecido que vai vivir Pontevedra na figura de Maite Méndez, a eterna Maite Méndez. Tapón de Claire Meliá, con ataque xa de Baxi, a perdeu Alba Sánchez Ramos. Moitas ganas tamén de ver esta xogadora. Ano pasado, tempada moi interesante a que fixo en Leganés, 2 anos no equipo de Madrid. Dá o salto a Liga Femenina Endesa. Boa xogada de equipo, finaliza Blanca Millán, rouba, a piques de roubar estivo a conxunto ferrolán, con dificultades agora nele aliste, e finalmente o ataque estático que xa o marca Trapseska. Falta persoal de Carlota Menéndez. A súa primeira falta persoal, e comentábamos tamén que no primeiro cuarto únicamente 2 faltas de Arsil. Sí, eu penso que o Arsil ten que aprender a xestionar este tipo de partidos, porque vai ter moita dureza nesta liga. Este partido, por eso dicía ao comezo que podía ser unha boa pedra de choque para o Arsil, porque ese nivel de intensidade o Arsil ten que saber xogar con el. Entrou na pista Jory Davis, xogadora moi interesante. A tempada pasada xogou na primeira fase da tempada no IDK Guipúzcoa en Liga Femenina Endesa, e a partir do mes de xaneiro formou parte do Spar Gran Canaria, equipo que finalmente descendeu a Liga Femenina Challenge, pero que por intercambio de plazas co Barça CBS vai xogar a próxima tempada en Liga Femenina Endesa de novo. Volta a pista Mimi Collins, a de North Carolina. Xogadora interesante. Agora está mesmo vai xogar de 5, pero con este equipo tan dinámico que sempre plantexa Lino López, seguro que a vemos a ir de fora. A pide no a Morro, penetra canasta, opta por sacar de novo para fora. De 3, non, rebote para Kensi, non para Nelia Aliste. Unha das máximas rebotadoras, unha boa dupla, pouco curta logo nos cambios de Nerea e Heather, pero o ano pasado fixeron as dúas unha gran tempada. O triple que intentou Trajewska, e hubo falta persoal, serán 3 tiros libres para a xogadora do Arsil. Está sacando un poquinho mellor o balón o Arsil desa presión do Baxi, o que te dicía antes. Penso que ten que acostumarse a xogar a ese nivel de intensidade, vendo unha categoría inferior. Hoxe xogar contra o Baxi
pídelle un puntiño máis de exigencia, entón tens que mantener ese ritmo de calidade e de efectividade pese a exigencia física que te provoca un rival que é máis forte, que é máis rápido e que é máis potente que a ti. Pois 3 tiros libres consecutivos convertidos por Nenad Chesca e a Macedonia suma 3 puntos para o casilleiro do Arsil. Falta persoal que indica Cristian Martín. O colexiado principal do partido de hoxe, falta personal de Nerea Liste. Penso que é unha boa falta, non deixar que a xogadora entre na zona é unha declaración de intenciones por lo menos. Mataix xoga con Jory Davis, asiste a interior a Mimi Collins. 2+1 para a xogadora estadounidense. Boa xogada en ataque que está empezando xa a engrasar esa maquinaria ofensiva o conxunto do Baxi. Un tiro libre adicional para Mimi Collins. Non, rebote para ela mesma. Palmeado boa actitude de Alba Sánchez na pesquisa dese rebote ofensivo. Con dificultades agora, boa defensa agresiva de Arsil. Se agotaba o tempo de forma moi desesperada. Intentou uno Carlota Menéndez. E a falta persoal agora mesmo é de a xogadora que a tempada pasada xogou nos Recoletas Zamora en Liga Feminina Challenge, tamén outra debutante en Liga Feminina Endesa, que contará Lino López. Volta a pista, Gala Mestres, vaise Alba Sánchez Ramos. Ataque para Arsil. Francesca, ben defendida por Mimi Collins, busca 1 contra 1, valente, pero non lle deu para anotar. Ataca Sam Menéndez, Jory Davis, volta para xogar para Galamestres, tiro de media distancia, deses que nunca erra Galamestres, e agora non foi o caso. Con dificultades, Marta Fernández xoga con Miriam García, volta a empezar, marca xogada, marca cornos, suben os pivots, bloquean Nerea Liste, continúa, optan xogar con Miriam García, lle regala o balón ao contraataque de Baxi, quedou curta Carlota Menéndez. Agora a chegada do tráiler de Collins, marca xogada Ángela Matais. Marca xogada, 2x2 polo medio, prefiro optar xogar con Galamestres de 3. Finalizábase o tempo deste ataque con ese triple xa sobre a bocina de a xogadora catalana. Xoga Marta Fernández con Miriam García, volta o balón para a madrileña, para Marta Fernández, disculpen, estaba confundindo con Alba Sánchez, que está no banco da mesa, o sea, escotaba de novo o ataque, a piques de roubar Marta Fernández, plantexa moitas dificultades a Galamestres, que perde a pelota. Con problemas Baxi nestes últimos ataques, Arsil subiu un pelín esa intensidade defensiva e non teñen as ideas tan claras. Sí que é certo que levaban todo o partido con moito traballo sen balón das xogadoras en ataque, agora está baixando un pouquiño, tamén é normal, estaban a un ritmo moi alto, é normal que agora empece o cansanzo. Voltou a pista Heather Foster, outra falta persoal do Baxi. É a primeira de Jory Davis. Por o balón en movimento o Arsil. Marta Fernández invierte para Laneiro. Ataque de Francesca de 3. Non. Rebote poderoso do defensa do Baxi. Vamos a ver tamén como se desenvolve. Por agora non vimos moito a Mayra Jainer, a xogadora co dorsal número 22, a que agora mesmo ten o balón nas mans. Rebotea a la mesma, a segunda sí. Vamos a ver que nos ofrece esta xogadora. Escolta, debutante tamén na Liga Feminina Endesa. Agora con problemas Cristina Díaz Pache para pasar ao medio campo. Francesca finta, ameaza do lanzamento de 3 e loita polo balón que lle corresponde agora mesmo
o Baxi Ferrol. O sinal estaba para que sacaran as ferrolanas que xa teñen encarrilado este partido por 11-33. Sí, bueno, eso xa o sabíamos casi antes de empezar, pero bueno, hai que seguir traballando, non deixa de ser, sí que é certo que é a semifinal de Copa Galicia, pero ese adianto, como ti falabas, para elas agora teñen uns compromisos nas vindeiras semanas importantes para Baxi, e o Arsil, recordemos que comeza a Liga o derradeiro fin de semana de setembro. En Galamestres, de novo de 3 Mimi Collins, e isto é para ver, porque esta xogadora non só xoga por dentro, senón que tamén sae a anotar, a buscar espacios, e ten un bo lanzamento, sae a súa segunda tripla do partido. Rouba o Baxi. Ángela Mataix non convirte Collins o rebote, o pelexa Foster, que conseguiu finalmente. Agora é P de Galamestres, nova conta para o conxunto ferrolán. Cambios, entra a xogadora que ten que levar este ano pois eses galóns de mando na dirección, que non é outra que Laura Fernández Fiel. Sí, a marcha de Carolina Bernardeco para Cortegada, para Vila García, deixou un oco na dirección deste Arsil, que é certo que levan anos xuntas, pero que no posto de base agora pois teñen que volver a engranar. O ben que estaría este Arsil con dúas xogadoras que me veñen agora a memoria, Carla Fernández e María Lago. Dos grandísimas xogadoras, moitísimos anos, a porriñesa e a viguesa. Sí. Bueno, pois xa lle cumpriron unha dade, xa levan creo que un ano sen xogar, non? Sí. Pero acho que nese punto de experiencia, de veteranía, estivera moi ben que Carla xa leva un par de dúas temporadas, penso que leva sen xogar xa. María xogou o ano pasado, pero eran esas xogadoras comodín que sempre tiña aí o Arsil, que completaban moi ben o planel que ano tras ano presentaban. Tiros libres agora para Laura Fernández Fiel, que estaba mirando as súas estadísticas na páxina oficial da Federación Española, e que debutou no ano 2008 e xa leva 458 partidos nas categorías FEB. Xogou, lembren, no Baxi Ferrol no ano do ascenso do conxunto ferrolán a Liga Feminina Endesa. Ten que mostrar, bueno, os últimos anos estivo xogando en Estepona, en Melilla, ten que ser esa experiencia. Canasta de Popsipilova, que non pensábamos que iba a ter moitos minutos hoxe, porque tivo unha lección no Nocello dun partido previo, bueno, tendo en conta que o día 18 xogan esa eliminatoria da Eurocup, pois, pero en todo caso está para xogar Popsipilova. Sí, que accidentado inicio na súa aventura ferrolá, non? Porque recibiu tamén un golpe no que tuvo puntos de sutura no pómulo no torneo en Cestas Rías, celebrado o derradeiro fin de semana de agosto. Esa escordadura de Nocello que distí, eso que viña de clasificar a República Checa, ¿no? para ese clasificatorio do Mundial do 26. Popsipilova, 2 puntos, esa marcan os 42 máis 30 para o Baxi. Está facendo un paseo militar o conxunto de Lino López, mantendo sempre a intensidade, porque ese 2+1 de Laura Fernández. Comentábamos que esa intensidade, porque a mellor forma de evitar lesións tontas xeralmente é estar intensa aos 40 minutos. Sí, pero eu lembro, porque teño boa memoria, porque xa fai moitos anos, pero lembro que personalmente percibín o cambio de categoría do que hoxe a Liga Challenge, a Liga Femenina, ese salto de físico, ese salto de forza, de velocidade, de intensidade. Ese é o gran diferencial entre estas dúas categorías. Que co salto a Liga Challenge, certo é que mellorou moito a competitividade, non? Porque xa non son 28, 30 equipos na segunda categoría, senón que son únicamente 16 a nivel toda España.
pero este paso do Arsil da Liga Femenina 2 a Liga Femenina Chañes lle vai pedir, exixir esa mellora física que o equipo de Marita Janeiro necesita para acadar ese objetivo que lembren, non é outro que quedar polo mínimos 14 desas 6. O certo é que vai ser unha liga na que vai ter rivais directos, non? Porque xa cada equipo se vai perfilando en torno ás plantillas que van facer e demais. Non é pois é un abanico de 6-7 equipos fácil que poden estar pelexando por salvarse. Canastra ao contraataque de Gala Mestres a cada punto 44 o conxunto ferrolán que dirixe este home que ven nas súas pantallas, non sei se crash o Lino López, o coruñés, xa moitas tempadas, agora adestrador principal, director deportivo, contrato longo tamén, desas cousas extrañas que tamén non habitan no baloncesto nacional, de 3 anos creo que era cando foi a súa renovación. Esa é un home, Lino, completamente ADN Ferrol, esa é moitos anos, é un home da casa, xa. Si, é diferente, non? Cando tes unha planificación a un ano, a saber que estás construindo algo con un proxecto un pouquiño máis longo, que tes un pouquiño máis de marxe para intentar, eu penso que dar un paso que xa o fixo, non? O sea, o partido que teñen a vindeira semana é o premio, non? Que ti dixeches moi ben antes, é o premio a eses pasitos que vai dando nas últimas tempadas Baxi Ferrol na máxima categoría. Porque de facto o que fixo ano pasado o Baxi Ferrol foi unha tempada incrible, porque, lembren, clasificou para os playoffs de ascenso, quedou oitavo clasificado e ademais fixo tamén a clasificación para a fase final da Copa da Raíña, quedando entre os 8 primeiros na primeira volta da Liga, e rememorando tamén eses anos que tiveron tan bons o equipo ferrolán que xogaban en Esteiro naquel momento, nesa caldeira de Esteiro, Rusidos de Esteiro, caso que é unha peña da parroquia ferrolana, que chegaban a ser semifinalistas de Liga, con María Araujo o mando, grandísimas xogadoras. Agora, pois eso, reverdecendo tamén esas antigas experiencias nesta, agora a Liga Femenina Endesa tamén cambiou moito, consigue sacar a falta a Heather Foster, pois pola presencia de equipos con unha orixe masculina, como pode ser o Casa de Monzaragoza, como pode ser o Valencia Basket, con grandes orzamentos, que no momento en que Baxi Ferrol, por exemplo, chegou a xogar esas semifinais de Liga, non existían. Claro, sí que é certo que a Liga Femenina mudou, incluso poderíamos dicir que hai dúas ligas dentro da mesma liga, pero penso que o máis interesante é que Ferrol ten un bo proxecto, está avanzando ano a ano e quere máis. Eso é unha motivación tamén para as xogadoras de fora querer vir. Ves que hai un proxecto que van conseguindo dar pasiños cara adiante e fai que xogadoras ambiciosas queiran participar dese proxecto. Ademais é un concepto bastante extrapolable o que está facendo o Durán Maquena Ensino en Lugo tamén, atraendo tamén bastante talento. De facto, pues ese trasvase que houve xogadoras de Ensino de Ferrol a Ensino, agora contraataque finalizado por Gala Mestres desta trasvase que houve de xogadoras, e tamén do Celta Fensa Zorca, que tamén máis novel no que é a máxima categoría, segundo ano despois de moitos anos sen estar en máxima competición, para traer talento a Galicia, que o ano pasado sí que logrou reter os 3 equipos en Liga Femenina Endesa. Canastra de Laura Fernández, coloca punto número 17 para o Arsil. Xa estamos no último medio minuto da primeira metade semifinal da Copa Galicia de baloncesto entre Arsil e Baxi Ferrol aquí no pabillón municipal dos Deportes de Pontevedra. Rebote longo que o captura Laura Fernández, mira o marcador,
Restan 8 segundos. Xoga con Laneiro. De novo Laura Fernández polo medio. 2 puntos. Fantástica. Canastón de Laura Fernández para por o resultado final da primeira metade. Arsil 19, Baxi Ferrol 48. Resumen rápido, Araceli. Diferencia de categoría moi marcada, equipos todavía en fase de construcción, Baxi Ferrol moi activos, un primer cuarto fantástico, penso, baixaron un pelín nesta última parte en canto a intensidade, pero penso que moita intensidade defensiva, presión a toda a pista, cousas novas, bueno, Arsil ten que saber xogar con ese nivel de dificultade que impón Baxi Ferrol, moi superior. Positivamente encantoume Mimi Collins, xogadora moi versátil, creo que pode aportar un montón a este equipo de Baxi Ferrol, que pode sumar e contribuir a seguir crecendo. Moita diferencia o que preveíamos, pero que cada equipo ten que seguir a súa liña de traballo. En menos de 10 minutos voltamos aquí no pabellón municipal dos deportes de Pontevedra. Arsil 19, Baxi Ferrol 48. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Estamos de vuelta en la volta do primeira semifinal da Copa Galicia de baloncesto feminino aquí no pabillón municipal dos Deportes de Pontevedra. Victoria provisional por 19-48 para o Baxi Ferrol diante do anfitrión do Club Baloncesto Arsil, equipo que esta tempada vai debutar na Liga Feminina Challenge. O balón foise pola liña de fondo desta xogada de ataque do Arsil
tempada de risco para o conxunto pontevedrés, pero de ilusión, de moita ilusión, porque retorna a segunda categoría despois da reforma, non? Despois do ano da pandemia, e a creación da Liga Femenina Challenge. Rebota a segunda categoría nacional o conxunto pontevedrés, un auténtico clásico tamén das competiciones FEP. Ataque para o conxunto capitalino. Subía a línea de fondo, balón para Heather Foster. Laura Fernández, mira a Heather, opta por entrar a canasta. Canastón de Laura Fernández fiel. Laura María, 2 puntos para esta veterana xogadora con moita experiencia, que é o que necesita tamén o conxunto pontevedrés. De 3 Galamestres, triple de Galamestres. Non pode deixarlle marca tanto espazo a Gala. É unha auténtica francotiradora, xogadora catalana. Contraataque agora do Baxi. Quería asistir a Mimi Collins. A propia Galamestres curtou a defensa do Arxil. Xa xoga Laneiro con Heather Foster. Margarita Moreira opta para xogar de novo con Laura Fernández, con dificultades, perdón, con Nerea Lista agora co balón. Tivo que salir a xogadora santiaguesa a recoller. De 3 o intentou, xa se esgotaba o tempo de posesión o ataque pontevedrés. Agora ten Mataix con Mimi Collins de 3, non esta vez, pero esa xogada vamos a verla moito, esa, sí. Que saia a xogar fora a xogadora estadounidense. Con dificultades, quería recibir o conxunto pontevedrés. Balón se foi pola liña de banda, por algo en movimento Margarita Moreira. Recibe Laura Fernández, sai a bloquear Nerea Liste polo medio, non o ven claro, optan por xogar polo lado dereito. O balón finalmente retornaba a Nerea Liste. Balón para Arxil, 4,9 segundos no reloxo de posesión. Por o balón en movimento Margarita Moreira, defendida, interrumpindo o saque Galamestres. De novo Laura Fernández, bloqueo de Foster, esgotase o tempo, 3, 2, 1, sobra a bocina, non entra, rebote de Nerea Liste, trata de subilo, falta persoal abaixo do conxunto ferrolán. Penso que o Arxil está conseguindo xogar un pouquiño máis o que quere xogar, polo menos plantexando os seus sistemas, intentando facer chegar o balón onde realmente quere. Xa pasaron esos nervios no primeiro cuarto e penso que saíron con as ideas un poquinho máis claras do descanso. Laura Fernández xoga con Foster, mão a mão con Laneiro, continuación de Foster, 2 puntos, moi boa xogada do Arxil. Combinaron ben en 45 graus tanto Laneiro con Foster, e o 2 contra 2 continuación culminado por Foster. Mataix la pide dentro Collins, moito máis grande que Margarita Moreira, están saltando chispas neste enfrontamento. Rebote ofensivo para Baxi, de novo Collins, axuda de Liste e falta persoal na axuda da xogadora santiaguesa. Ben buscado por parte de Baxi, esa de no cambio quedar a Margarita Moreira defendendo a Mimi Collins. E buscaron moi ben meter ese balón interior por segunda vez e logrou acadar aspectos positivos. Doble cambio en Baxi. Entran Noa Morro, entra Blanca Millán, espera a xogadora irlandesa Claire para entrar na pista porque vai sustituir a súa compañeira que está na liña dos lanzamentos libres. Mimi Collins erra o primeiro. Lembren, xogou a final a 4 con North Carolina State. Esta xogadora que debuta esta tempada na Liga Feminina Endesa.
3 equipos galegos na Liga Feminina Andesa e Nano. Como o ano pasado, foi un éxito a permanencia dos 3 equipos. Outro ano máis a disfrutar do mellor baloncesto femenino en Galicia. Lugo, Ferrol e Vigo. Lembren, comezo da Liga Femenina Andesa o 5 de outubro. Supercopa de España o fin de semana anterior, coincidindo tamén coa fase final da Copa Galicia que disputarase en Porriño o fin de semana do 27 e do 29. Ademais, cun partido moi interesante tamén, que a fase é unha final directa neste caso, o mesmo Benres 27 Ás 6 da tarde penso que é o partido, sí. Entre Maristas Coruña e Mariscos Antón Cortegada. Correcto, sí, é unha doble final, non? Da Copa Galicia este ano. Fan unha final dos equipos da Liga Femenina 2 e a final senior, non? Que lle chaman, que a que se disputará ese domingo en O Porriño. O primeiro finalista sairá do que venza hoxe, o que gañe nesta primeira semifinal. Por agora ten un clara cor azul. Tiro de Laneiro, reboteo fácil, Noa Morro, Claire Meliá, Noa Morro, de novo, con Carlota Menéndez. Boa combinación entre Meliá e Noa Morro, e 2 puntos máis para Noa Morro desta xeración de Valencia Basket, que foi moi desexada por moitos equipos de Liga Femenina Andesa a cadar a cesión, que estou falando de 3 xogadoras, de Noa Morro, de Agua Fam, que xunto a Elena Bonavida van xogar en Guernica esta tempada, pero vamos, acho que a metade dos equipos de Liga Femenina Andesa preguntaron a Esteban Albert se podían conseguir a cesión para que tivera máis minutos, que é un pouco objetivo que ten Valencia Basket con estas xogadoras de perfil moi xoven en Liga Femenina Andesa. Eu teño moitísimas ganas de ver a Agua Fam en Liga Femenina Andesa. Sí, penso que é moi bo que vexamos a esa canteira empezar a bregarse na máxima categoría, non? Tendo en conta que hoxendía é un atractivo moi grande para as xogadoras o cruzar o charco, marchar a Estados Unidos a estudiar, entón que lle den a oportunidade ás xovenes promesas que van surdindo verán tras verán e ano tras ano, e que lle den minutos é moi interesante. E o que seguro que o que quere ver esos minutos de Agua Fam, de Elena Bonavida, de Noa Morro na Liga Femenina Andesa é o seleccionador nacional Miguel Martínez Méndez, que en primeira fila, non o ven nas pantallas, está do lado das cámaras, está atentamente seguindo as sensacións, as situacións deste partido, observando sempre o adestrador, ven agora mesmo nas pantallas, Miguel Martínez Méndez, seleccionador nacional. Lembren, este ano quinto clasificado nos Xogos Olímpicos de París 2024. Está mirando pois esas accións de Noa Morro, desas xogadoras interesantes, porque ten onde elexir, non? Blanca Millán, Sí, Ángela sí. Matais. Gústame a plantilla, penso que non baixa o nivel ni en a intensidade, que con esas rotacións que fai Lino mantén o ritmo que quere para o seu equipo, e o que pensa que é o mellor plan de partido, sen dúbida. Foi por o banquillo Marga, entrou Nena. Trocos no Arsil de Pontevedra. Asume Laura Fernández, 2 contra 1 da defensa do Baxi, pero ela consigue sair, cambia de man, no hai. Que canastrón de Laura María Fernández Ciel. 2 puntos para esta veterana xogadora. Está sola Carlota Menéndez de 3, non. Rebote longo de Cristina para Arsil, deixonos sair Cristina de Apache, que non miramos moitos minutos este partido. Era unha cousa física. Eu penso que non, falei con ela na previa do partido. Está claro que ese triunvirato de Heather, Nerea, Cris Díaz Pache vanse repartir todos os minutos desta temporada dentro da pintura. Penso que é unha xogadora que o Arsil ten moita sorte de contar con ela outro ano máis, porque multiusos, como digo eu,
suma moito as facetas do equipo, o triple de Nena que non entrou agora. E que tamén estamos falando de xogadoras clásicas do Club Baloncesto Arsil. No caso de Cris Díaz Páchez, xogadora nada en setembro do 93, vai cumprir o día 20 31 anos, pero que, claro, xa leva un total de 7 anos con ficha do primeiro equipo do Club Baloncesto Arsil, pero os que xogando partidos con co seu clube de precedencia, que é o Universitario de Ferrol, eses dos primeiros anos, que ano 2009, 2010, 2011, xogando co Uniferrol, debutou en categoría, aso que naquel momento Ferrol estaría en Liga Femenina 2, e xa dende 2011-2012 a xogar partidos co Arsil, unha auténtica institución tamén neste clube pontevedrés, a xogadora Cristina Díaz Páchez. Por agora, Araceli, o partido baixou pulsacións, porque a distancia mantense nos 30 puntos. Si, o que dicíamos, penso que o Arsil asustaron ben un par de cousas no vestiario, no descanso, e o que dicíamos, ti tes que ter un plan de partido. Baxi Ferrol é infinitamente superior, pero ti tes que poder xogar o teu baloncesto. Entón, penso que o Arsil está conseguindo iso, está movendo o balón, está podendo circular, pode fallar ou non, pero está dando un pasiño adiante Laura Fernández, que agora vai ter os minutos de descanso, os primeiros neste cuarto, entra por Marta, pero penso que sí, que Baxi baixou un pelín, ¿no? Ese nivel de intensidade, esa versión a toda a pista, con traps que facía, baixou un pelín, que tamén é normal. Entrou na pista Marta Fernández Muñoz das filas do Arsil. Interior para Morro, consíguese sacar de enriba a Nena Trafsesca, pero con falta persoal da xogadora alicantina, canteira do Valencia Basket, cedida polo Clube Taronja. Entra na pista co dorsal 1 Alba Sánchez Ramos, a ex do Leganés. A piques de interceptar, falta personal de Alba Sánchez. E como está en bonus o conxunto ferrolán, pois 2 tiros libres cos que contará Raquel Laneiro, xogadora portuguesa bastante xoven, é do ano 2000, en novembro, agora mesmo ten 23 para 24 anos, pero xa 3 anos na LFB, na Liga Femenina de Básquetbol portugués, e 2 anos en Finlandia, un deles a máxima anotadora da competición. Claire Meliá xoga con Noa Morro, Blanca Millán de 3, saíuse. Esta mañán estiven ollando un vídeo de Blanca Millán lanzando triples, non sei ata cantos chegou a converter, non lembro o número, pero era unha cousa auténticamente escandalosa. Que se fixo viral, non? Que aí ao comezo do verán. Sí, correcto. Saíbume onte pola noite nuns reels destes do Instagram. Fantástica acción, culminada por Heather Foster. Boa asistencia de Marta Fernández Muñoz. Agora de novo rouba Foster. Tempo morto que pide Lino López. Monse contenta o banco do Arsil porque non lle gustou nada este parcial a Lino López. Sí, porque realmente era o que estábamos a dicir, parecen que as pernas empezan a pesar en no Baxi Ferrol, o Arsil con 2 canastas consecutivas anímase un pouquiño a intentar volver o partido e competir.
Voltamos no pabillón municipal de Pontevedra, lembren. Primeira semifinal da Copa Galicia de Baloncesto, 37ª edición. Vence provisionalmente o Baxi Ferrol por 31-57 ante o anfitrión, o Club Baloncesto Arsil. Tempo morto que tivo que pedir Lino López, non lle gustaba o que miraba, e agora, de feito, 2 contra 1. E roba por detrás Raquel Laneiro. O balón xa pertence o Arsil. Trapsesca xoga con Laneiro, sae polo medio da pista, consigue evitar, non, o tapón na axuda de Noa Morro. De 3 Díaz Pache, non, baixo chan, rebote para o conxunto ferrolano, xa sube Carlota Menéndez, a ex de Recoletas Zamora, con Claire Meliá, Blanca Millán, xogando abertas ahora, pero o equipo ferrolán, o corte de Noa Morro, pero moi atenta a defensa pontevedresa. Un pouco precipitado ese pase de Blanca, penso, non? Ainda non fixara a posición Noa Morro, o balón non chegou ás súas mans. A sube Marta Fernández, xoga contra Chesca, a Macedonia. Balón de nuevo para Marta Fernández, bloqueo de Heather Foster, con dificultades o ataque ferrolán. Pontevedres, perdón, está Miriam García, xuntanosa posición, esperando polo balón. Lanza de 3 Miriam, tapón de Blanca Millán, tamén era certo que se remataba o tempo da posesión. Millán xoga con Noa Morro, 2 puntos, asistencia, canastón de Costas de Noa Morro. Boa asistencia de Blanca Millán, que neste momento, neste caso, sí que fixo o pase en tempo, xusto para ese corte. Sí, o Arsil ten que asustar a defensa das xogadoras en balón. Está moi pendente, está defendendo ben, está aguantando en ataque estático, pero están xusto fallando neses movementos da xogadora cara a canasta, e Baxi traballa moi ben sen balón. Sustitución no Baxi, voltou Jory Davis, foisen Noa Morro, interior, perdón, penetración a canastra de Marta Fernández, non puido anotar, fixose de noite ante a axuda defensiva do conxunto que dirixe Lino López. Ataque xa para o Baxi. Jory Davis xoga con Alba Sánchez, de novo balón para retorna para madrileña, de 3, triple de Alba Sánchez Ramos. Queríamos ver esas accións de xogo da xogadora madrileña. Lembren, 2 tempadas consecutivas no básquet leganés en Liga Femenina Challenge, un bo prospecto de xogadora que vai debutar esta tempada nas filas do Baxi Ferrol na Liga Femenina Endesa, con dificultades agora Marta Fernández Mullón das fintas, e lanzou de 3 puntos Nena Trapsesca. 3 para Macedonia, 3-4, 6-3. Entramos a no último minuto do terceiro cuarto. Interior de Carlota, a base xogándose esa acción no poste baixo, sorprendente. Falta persoal do conxunto verde do Arsil. Están en bonus, era falta de tiro. 2 tiros libres para Carlota Menéndez. Ahora pasado lembren en Recoletas Zamora. Convirte o primeiro esta xogadora nada no 2002 en Madrid. Pasado tamén en 2 tempadas no Maristas de Córdoba, na Liga Femenina 2, na Liga Femenina Challenge. Tamén xa ano e medio xogando en Leganés. Curto o balón o Baxi, canasta de novo Carlota, rouba, rebote para Jory Davis. Agora está sendo un continuo perdas de balón. Lanza de 3 Blanca Millán, sí, balón que vai ser por liña de banda. Lástima que Baxi non rematara este ataque con algunha
acción positiva porque está subindo o nivel de intensidade, está volvendo a presionar a toda a pista con moitas rotacións entre elas, está subindo ese nivel, pero agora erraron o tiro moi ben agora Chris a Heather. Exactamente, 2 puntos para Heather Foster. Contraataque agora do Baxi porque finalizaba o tempo. Tan só 3 segundos e charlan agora os colexiados para ver que van a sinalar falta persoal en ataque da xogadora dorsal número 66 de Carlota Menéndez. Empotrou, finalmente decidiron os colexiados. 3 segundos no relóxio de partido. Protesta Lino López, o ven aquí. Deulle Heather ríndose, chocoulle a man como asumindo o que ti estás dicindo, non? Que era máis falta de Heather que falta en ataque. Negaba a maior Lino López, o miraban nas fantásticas imaxes que, como sempre, nos sirve RS Pro Video. Final do terceiro cuarto. Club Baloncesto Arsil 36, Baxi Ferrol 67. Final do terceiro cuarto no pabillón municipal dos Deportes de Pontevedra nesta semana de festa do baloncesto aquí na cidade de Pontevedra. Lembren, estamos na primeira semifinal da Copa Galicia de baloncesto feminino. Mañán torneo masculino en Cestarías, Valencia Basket, Mónaco, os conxuntos galegos. Os dous conxuntos galegos de Liga Endesa, o Leima Coruña e o Breogán de Lugo. E o domingo, o memorial, primeiro memorial, Maite Méndez, Perfumerías Avenida, Durán Maquinaria Ensino, e logo tamén na propio Arsil. Na previa o Arsil contra un equipo portugués, entrada de balde aquí no pabillón municipal. Pois convidamos a todos a que veñan a este fantástico homenaxe que ten máis que merecido Maite Méndez. Lembren que nos deixou alá polo mes de abril, antes xusto da fase de ascenso, que tan brillantemente xogou o seu equipo na súa memoria, na súa honra, na vila de Utebo. Quedou a un partido o ascenso o conxunto que xa dirixía Marita Janeiro. Primeira acción defensiva de mérito do conxunto pontevedrés. A sube Marta Fernández Muñoz. Balón moi longo para Francesca, e tal vez esta xogadora talentosa como é Marta Fernández Muñoz debe tamén aprender destas tipo de xogadas que non ten que poñer toda a carne no asador, non? Sí, lembro que na fase o papel de Marta no derradeiro partido na remontada foi fundamental. O papel dela, creo que fixo moi boa campaña o ano pasado, complementándose os minutos con Carolina Bernardeco, que deu algún partido un pouquiño máis baixo, pero recordemos que Carolina Bernardeco comezou a temporada pasada cunha lesión, e Marta chegou recén incorporada, tendo que asumir esa titularidade no posto de base dun equipo. Penso que este año ten que ser un pouquiño de consolidación, non? Moitos minutos vai ter que ter Marta Fernández precisamente para acompañar a Laura Fernández, tamén xogar de dous en determinados momentos. Pode ter tamén as súas opcións de xogo. Se como a Aris é unha xogadora que o ano pasado fixo accións de mérito como esta asistencia que lle acaba de facer a Cristina Díaz Pache. 2 puntos para o Arsil, 3-8, 6-9. Ataque xa para Baxi. Claire Melia xoga
con Menéndez, moitos minutos agora para Menéndez na pista. Jory Davis, balón retorna a Menéndez, finta por un lado, finta polo outro, opta para abrir afora, para o triple de Blanca Millán. Como nos gusta tamén vela recuperada Blanca Millán despois das lesións que tivo. O ano pasado foi unha lesión grave, non? Dixeron yo non tivera unha potente. Eu Lesión, tamén efectivamente. tiña ganas de mirala aquí nesta nova andaina con Ferrol, que penso que é ilusionante, ten que ser ilusionante para toda a afición ferrolá, este equipo nesta tempada. O ano pasado lembra Blanca Millán xogando no Durán Maquinaria Ensino. Carlota Menéndez polo medio, 2 puntos para a xogadora que defende as cores do Baxi. De 2 pesaba Nerea Liste dende a esquina. Boa acción de xogo da santiaguesa, da compostelá. Nerea Liste, xa rebotada agora a Cristina Díaz. Perdón, era Nerea Liste, aquí saiu rebotada, a sube Trapsesca, asiste a Nerea polo medio. Vale. 2+1, parecía pasos dende a nosa posición, pero Laura Piñeiro determinou, a árbitro galega, determinou que eran 2 puntos máis 1 a acción da xogadora de Nerea Liste. Está topando finalizacións en transición o Arsil polo carril central, están correndo ben. Primeiro foi a finalización de Cris Díaz Pache, agora conseguiu sacar cousiñas positivas Nerea con ese 2+1, vai co tiro libre adicional. 5 puntos que leva convertidos ata o momento Nerea Liste. Moi repartida a anotación do Arsil, sí. O ano pasado Nerea Liste estivo perto do, se non ao acadou as dobles figuras, non? Cerca dese 10-10. Por unha xogadora que ten ese instinto, esa xogadora que é moi difícil de atopar por ese instinto polo rebotador, porque non é unha xogadora moi alta, pero consigue é unha Felipe Reyes femenino actual. Sí. Desde que saben colocarse no sitio, non? E que traballan moi ben nesa colocación para conseguir os rebotes. Sí, Nerea é unha rebotadora que chama a atención, mírala día tras día, ver como tío dixeches, non? Que con unha estatura que non destaca, que case sempre ten que bailar coas máis feas, e consiguen moi bons resultados. Mira, en liga regular 13 puntos, 11,1 rebotes o ano pasado. No ámbito feminino a mí lembrame unha, es que son moi bellos, xogadora xa retirada de hai moitos anos, que se chamaba Ilenia Manzanares, que tiña un auténtico imán para o rebote ofensivo. O contraataque do Baxi Ferrol, 2 puntos para Carlota Menéndez, que está a aproveitar os minutos que lle está a conceder o seu adestrador. Presión en toda a pista do Baxi, a piques de chegar Claire, melía o roubo, finalmente o rouba de novo Carlota Menéndez. Blanca Millán se parou, se freou, tripla de Blanca Millán, cando unha xogadora planta os pés da maneira que o fixo Blanca Millán, é o 50% da canastra. Sí, en esta categoría máis se tira solo, a efectividade aumenta. Estas xogadoras tiran moito, adestran moito o tiro. Pois estábamos a mirar as estadísticas de Nerea Liste, 13 puntos e 11 rebotes a tempada pasada. É a súa terceira tempada no Club Baloncesto, cuarta tempada, perdón, no Club Baloncesto Arsil. Tivo un anterior xa no seu equipo de procedencia, que é o Rosalía, Ullao e Rosalía naquel momento, adestrada por Chiqui Barros, por un auténtico clásico do baloncesto galego. É unha xogadora pois que, bueno, pois esa ventaxa competitiva que ten o baloncesto Arsil respecto ás xogadoras que veñen aquí a estudar, tanto a fisioterapia como a ciencias de actividade física do deporte. Este foi o caso de Nerea,
e tamén pois prácticamente unha arxiliana máis Sí, despois sí, sí. de 4 tempadas. Penso que esa é a fortaleza do Arsil este ano. O grupo humano levan varios anos traballando xuntas, as incorporacións parece que suman, antes falaba co equipo técnico e están contentas como están adestrando. Vai ser un ano duro porque o ano pasado pasas de estar competindo por intentar ir a fase, logrando ir a fase, este ano se presenta como un ano duro de pelexar por non descender, non? Ese penso que é o hándicap de ter que xestionar emocionalmente o equipo ao longo das xornadas, non? En esta andaina do Arsil. Si estaba a mirar precisamente agora o dato de Blanca Millán, lesionouse na tempada 22-23, na metade da mesma, reapareceu o ano pasado en torno á xornada número 8, 9, 10, chegou a xogar 20 partidos, 20 encontros, promediou 10,8 puntos e 3,8 rebotes, é dicir, está xogadora plenamente recuperada, un fichaxe de auténticas garantías para o Baxi Ferrol de Lino López. Ataca xa o Arsil. Laura Fernández xoga con Nerea Liste, prácticamente agora con parte do equipo titular. Entrou na pista tamén Aldara Vázquez. Moi ben agora Arsil. Asistencia para Heather Foster, moi ben xogado o conxunto pontevedrés. Comentábamos a presencia de Aldara Vázquez, a filla da falecida Maite Méndez, sempre a cabalo entre o Mafari sobre todo xogando moitos minutos no Mafari, máis que no propia Arsil, pero unha xogadora tamén fundamental nese facer equipo que ti dis, Araceli, que ben coñeces a este clube. Sí, este ano eu o que miro nestes meses dende o pasado abril é as ganas de todas as xogadoras do Arsil, de todas as categorías, de todos os adestradores e de toda a xente que forma a familia do Arsil, de botar unha man non neste ano tan complicado que se avecina sen a figura de Maite. A verdade é que é emocionante ver como as xogadoras están implicadas neste ano complicado. Onte tamén se fixo un homenaxe a Maite Méndez neste partido Dream Game, ¿no? do encestarías entre o Real Madrid o Mónaco, Aldara e a súa irmá Mariña lle deron un ramo de flores en lembranza da súa nai Maite Méndez. 2 puntos para Mayra Jainer, non está moi pródiga esta xogadora hoxe en tareas anotadoras. Estamos tamén vendo as súas primeiras impresións, non está causando tanto impacto como esas minutos que tivo a propia Claire Meliá ou Noa Morro ou incluso a súa compañeira de nacionalidade Mimi Collins, pero sen duda alguna está todavía en un proceso de adaptación, ¿no? O xogo do Baxi, en particular o xogo que plantexa o seu adestrador Lino López. Trocos, vai poneño malo en xogo agora Aldara Vázquez para o Arsil, con dificultades, curta esta xogadora que estamos falando de Mayra Jainer. A piques de cortar a defensa do Arsil, balón que se vai por a liña de banda, por ao en movimento Ángela Mataix, unha grandísima xogadora, ten unha oportunidade este ano tamén de seguir crecendo a carón de Lino López, que lle va a dar moitos minutos e o gallá este Baxi se saquen de clasificarse para a fase final da Eurocup. Serían unha liguiña en grupos de 4, bueno, pues sí que sería unha ilusión para todo o baloncesto galego que o equipo que dirixe Santi Rey, que adestra a Lino López, pois é o noso representante en Europa, porque había moitos anos que non xogaba un equipo galego unha rolda previa e xa non digamos unha fase final. Pois se non lembro mal, o Celta, non? Xa fai anos e anos. Sí, porque agora se falamos de memoria, xa tiramos pois dese Celta que nos anos 2000 venceu a Liga, gañou a Liga. Sou consciente de que houve un ano que xogou a Euroliga, cando a Euroliga era unha Euroliga de 16 equipos, de 2 grupos.
fixo unha liga que acho que gañou 3 partidos e perdeu 13 ou 11, perdón, ligas de 14 de moitos partidos, pero non lembro se despois entendo que o Uniferrol cando era estes que comentamos antes de María Araujo, Bea Sánchez e demais, se clasificando para Europa, porque chegou a unhas semifinales de liga, creo que non dispoña dos cartos para poder competir, non? Que sucede moito. Pero o que falábamos, eu penso que ir dando pasos cara adiante é un atractivo para todos. O xogo é divertido do Baxi, penso que as incorporacións van sumar un montón, e coa ilusión de mellorar os resultados do ano pasado, que é ben difícil, como ti comentabas, non? Clasificado para a Copa da Raíña, clasificado para playoffs. Pois este ano o paso é intentar meterse nesa Eurocup e incluso poder competir, non? Na Copa da Raíña nesas primeiras eliminatorias. Balón para Gala Mestres. Estaba un desemparellamento con Heather Foster, aproveitou que era a máis pequena para quitar do sitio a Heather Foster, penetrar a canasta e 2 puntos máis para Gala Mestres, que xa está nunha boa cifra de 15 puntos nestes momentos. Heather Foster, bo pase, pero boa axuda de Mataix, fixo taponou incluso. De 3. Agora sí. Jainer deixando pegada, deixando o seu selo aquí na pista do Municipal de Pontevedra. Estamos xa no último cuarto. Laneiro no rebote para Collins. Xa sube Mataix, ordea a xogada, indica que se movan as compañeiras, xa se colocan. A que recibe Jainer. Xoga mao a mao con Galamestres. Curtou. Nerea Liste atenta a interceptar esa acción de xogo. Volve Trapseska a pista. Volve tamén Popsi Pilova nas filas de Baxi. A que se vai Jainer. Ataque para Baxi Ferrol. Estamos a nos derradeiros 2 minutos desta primeira semifinal. Está vencendo o favorito. Canastra de Popsi Pilova, que hoxe non nos amosou ese lanzamento de 3 tan fantástico que ten a xogadora checa. Se entrou na pista tamén nas filas do Arsil Marta Maestro, xogadora co dorsal número 41. Que nos podes dicir dela? Xogadora que sabe tamén a segunda campaña, compaxinando o equipo do Mafari de Primeira Nacional, botando unha man, pois o que falábamos antes, todas arrimando o ombro nun ano que se presenta ilusionante e complicado, penso porque por partes iguais, pero xa é unha xogadora que contou con algún minuto nunhas rotacións en algún partido o ano pasado, e que hoxe tamén Marita lle dá a oportunidade de disfrutar contra un equipo de Liga Femenina. Finalizou a posesión do Baxi, 24 segundos. Consideraron os colexiados consumidos polo conxunto dirixido por Lino López, que lembren, a semana que ven intentarán este primeiro asalto co conxunto italiano dunha cidade ao sur de Nápoles, de intentar clasificar o baloncesto galego para unha fase de grupos da Eurocup. Marca a xogada Mataix, sae Collins, o balón que chega a Popsi Pilova, interior para Morro e non chegou, curtou. Ben anticipado pola defensa do Arsil. Laura Fernández de novo con Laneiro, bloqueada Trapseska, non consigue recibir, balón para Liste, finaliza de maneira complicada, e a mesma pelexa polo rebote, que se o leva Mataix, e falta persoal de Laura Fernández. Acción inteligente, o partido está decidido, pero precisamente son estas cousas as que teñen que
mirar as súas compañeiras, non? Sí, antes Non hai bonus, hai que facer falta. Exacto. O Baxi Ferrol é capaz de analizar ese tipo de situacións e de tomar as decisións un pelín máis rápido, sí? E de asustar eses erros, eses acertos, e o Arsil Linda costalle un pouco máis. Esa diferencia da categoría. O triple Popsi Pilova. Agora el aneiro de 3, tampouco, rebote para Collins, seco lanzamento dende o medio campo de Ángela Matais. Os dous adestradores que se saudan no centro da pista. Victoria para o Baxi Ferrol, o equipo de superior categoría, lembren, Liga Femenina Andesa, clasificado para esa Eurocup, e agora Lino López con Cristian Martín con o colexiado. Victoria, o que decíamos, para o favorito para esta eliminatoria, o Baxi Ferrol, que vence o Club Baloncesto Arsil por 47-90. Araceli. Un Baxi Ferrol eu penso que ilusionante, con momentos de xogos no parqué de moi alto nivel de baloncesto, pese a momento da temporada no que estamos. Creo que as incorporacións van sumar o primeiro finalista. A ver contra quen se xoga esa final da Copa Galicia en O Porriño. Arsil en trayectoria de traballo, acomodándose a un plus de competitividade que pide xogar este tipo de partidos, con traballo por diante, pensando en que en 2 semanas comezan tamén a súa liga. Penso que un gran partido agora as xogadoras xuntas no centro da pista. Aspectos por traballar ambos equipos. Estamos en setembro e como sabemos dicir, o bacallau non se vai cortar a día de hoxe, así que traballo ilusionante por diante para os dous clubes. Noraboa o Baxi Ferrol, todas as sortes do mundo para esa eliminatoria. O Gallá, teñamos un representante galego na competición europea, e moita sorte. Pois Araceli, moitas grazas pola túas comentarios, sempre sabios. Gracias a ti. Coa foto dos dous clubes no medio, vou facer tamén extensiva os meus bons deseos para o Baxi Ferrol nesa eliminatoria. Lembren, esta foi a primeira semifinal. Segunda semifinal o venres 27 de setembro na cidade de O Porriño. Celta, Fensa, Zorca, Durán, Maquinaria Ensino. O vencedor desa segunda semifinal enfrontarase contra o equipo que ven nas súas pantallas, o Baxi Ferrol, na gran final da Copa Galiza, que podan ver o domingo 29 ás 6 da tarde. Sesan moi felices, moitas grazas, fantástico traballo do equipo de produción de RS Pro Video. Sesan moi felices. Ata pronto. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de